O Concello de Pontevedra continúa probando o coche de punto, pero tralo éxito das primeiras fases queren dar un paso máis. Durante os vindeiros, 3.000 km de traxecto ou de non acadar esta cifra durante o mes de marzo, o transporte a demanda estará disponible para todos os veciños de todas as parroquias de Pontevedra. Porque temos que someter ao máximo estrés o aplicativo. Hubo unha primeira fase en que comezamos primeiro por 4 parroquias e despois abrímolo a todas. Efectivamente, o aplicativo está funcionando moi, moi ben no que se refire ao territorio, pero estábamos probando cunha poboación moi controlada. Isto está funcionando de xeito tan bo que nos permite aplicarlle o máximo de estrés e abrilo a toda a poboación. Para ser usuario do servizo, o primeiro é rexistrarse. Pode facerse na páxina web cochedepunto.gal ou no teléfono 986-070066. Estas son as vías a través das que tamén se poden solicitar as viaxes. Eu creo que deberíamos sentirnos especialmente orgullosas e orgullosos como cidade, porque estamos poñendo en marcha un servizo punteiro que non existe en ningún outro sitio en todo o mundo con estas características e, ademais, estamos facendo cun traballo en equipo e con tecnoloxía galega. Na fase de probas inicial, o coche de punto realizou 80 viaxes, sendo as parroquias de Lérez e Campañoas que máis demandaron o servizo. Foron case todas viaxes individuais duns 20 minutos de duración e cun custo de 10,16 euros, dos que polo de momento o usuario non ten que aboar nada. Os usuarios, sobre todo, son as persoas da franxa de idade máis nova das parroquias, así, bueno, persoas que non teñen dificultades para acceder aos servizos a través de internet, que se desenvolven con comodidade e que, ademais, está tendo bo feedback, que as persoas que usan están dicindo que é un servizo que lles axuda moito a mellorar a vida nas parroquias e a ter Pontevedra pois moito máis a man. Despois do mes de marzo, o coche de punto deixará de prestar servizo. O Concello e a empresa adxudicataria daránse un tempo para analizar toda a información recollida durante o período de probas e axustar o funcionamento do transporte a demanda ás necesidades dos cidadáns e corrixir posibles eivas. A intención do goberno local é que estea plenamente operativo a finais de ano.